A Praza Maior de Lugo acolle durante toda a xornada a terceira feira das asociacións organizada por FADAS, a Federación de Asociacións de Ámbito Social de Lugo, ca colaboración da Deputación e o Concello. O deputado de Promoción Social e Económica, Pablo Rivera, participou na apertura do encontro, que persegue dar visibilidade ao traballo que desenvolven durante todo o ano as organizacións participantes. Para isto, contan con postos de información nos que asesoran os visitantes sobre os diferentes servizos que prestan en ámbitos como a familia, a muller, a infancia ou as persoas en situación de risco, entre outros. Ademais, ao longo do día, hai diversas actividades abertas ao público, como sesións de reiki, xogos de tenis de mesa ou venda de libros de segunda man. Ás 4:30 celebrase o campamento ás 3 R's, no que se farán manualidades con material reutilizable, e ás 6, monólogo de Pepín Bermúdez.